Nunca vos preguntachedes que son as nubes? Esos algodóns enormes que penduran sobre as nosas cabezas no ceo. Están formadas por auga líquida ou serán vapor de auga en suspensión? Agora, desvelámoslo. Cando o aire húmido con vapor de auga provinte da evaporación de mares, ríos, lagos, etc. sobe debido a unha borrasca, a refría o ascender e parte deste vapor de auga se condensa formando pequenas gotiñas de auga. Pero, Para que isto conteza, é precisa axuda dos centros de condensación que son partículas sólidas diminutas, diminutas, pequerrechas de pole, sales, pó, po, feluxe que flotan no aire as cales adírense as pingas Vamos, que se forman as nubes Entón, que é unha nube? Pois ese conxunto de gotiñas minúsculas en suspensión Nunha nube adoita ver de mil a mil cincocentas gotiñas por centímetro cúbico É dicir, que hai de 1000 a 1500 aproximadamente no volume dun dado de parchís. Cando chocan entre elas, dan lugar a gotas máis grandes ata que alcanzan un diámetro de 0,5 milímetros. Este diámetro é o dunha gota que soe ter o peso suficiente para vencer a forza ascendente impulsado polo aire. É xusto nese intre cando se produce a precipitación e caen as pingas de chile. Hai zonas onde a forza ascensional é moi forte e poden suxeitar gotas de ata 5 milímetros Pero o máis habitual son gotas de 1 ou 2 milímetros Sendo as de 0,5 milímetros Para que os fagades unha idea, as dorballo. orballo Como no noso centro de traballo somos moi inquedos Fixemos un traballo supercompleto dos tipos de nubes Que fixeron uns alumnos de Ares hai uns anos Está aquí na ampliación tema A, Recomendo volo consultar, está moi ben